hectáreas que baixan un 14%. Pero o que nos veñen a decir estos datos é que seguimos 7 anos despois do goberno, da entrada do goberno do Partido Popular en Galicia e do inicio da crise, con un drama inaceptable no país. Con 7 execucións, lanzamentos diarios que ocorren neste país, con todo o que ese drama significa. E, polo tanto, o que significa que despois de tantos anos, cando as cifras se manteñen estables, cando siga habendo unhas cifras inaceptables, cando incluso este pequeno ritmo de decrecemento, explicaremos despois tamén as causas, significaría que non tardaríamos ata 50 anos en erradicar os desafiuzamentos do noso país a este ritmo. Polo tanto, a situación sigue a ser dramática e hai que preguntarse se vostedes ou non queren solucionar este problema ou non saben. Pero os datos non minten. Vostedes foron incapaces de mellorar as políticas de vivenda para reducir este drama absoluto. E non vou a repetir o que sempre decimos, que cada un deses 2.500 desafiuzamentos é un drama familiar. Ainda hoxe houve un desafiuzamento na cidade de Ferrol, unha familia que se tuvo que ir para a rúa, unha familia que non lle proporcionou a administración, o goberno, unha solución para garantirlle un dereito básico, un dereito humano, ter unha vivenda. E ou non queren ou non saben. Pero que sí que é certo é que vostedes causaron un cóctel perfecto para que isto suceda así. Neste país hai vivenda cara, unha vivenda cara. A pesar de toda a crise, prácticamente o precio da vivenda non baixa. Eso sí, os salarios baixan. A vivenda manténse, pero os salarios baixan. Ainda fai pouco coñecíamos os datos. Os datos do peso dos salarios dos traballadores e traballadoras con respecto ao PIB. A pesar de que as cifras oficiais falan de máis ocupados no último ano, o que ganan eses máis ocupados, eses 19.000 máis ocupados, teóricamente, pois representa menos peso no PIB a favor dos beneficios empresariais. E iso que quere dicir é que vostedes non están levando un modelo de precariedade laboral total, de inestabilidade laboral total, e de que hai moita xente, e cada vez máis, porque suben os desafiuzamentos por non poder pagar un aluguer, moita xente que non é capaz de pagar alugueiros de 250, de 300 ou de 350 euros. Eso que está pasando. Eso é o drama que está pasando. E ese cóctel é completado tamén con que non hai política pública de vivenda. Non hai. Non existe. Hai un leve maquillaxe e política publicitaria e propagandística. Non hai. Non hai. Non hai política de alugueiro público. Temos repetido moitas veces que cando neste país non chega ao 1% a vivenda para alugueiro público con precios asequibles para a xente, nos países máis desenvolvidos de Europa sobrepasa o 20%. Cando en Europa se adica entre 1,5% e o 2,5% do PIB en políticas de vivenda, aquí non chegamos ao 0,3% do PIB. Pero que tampouco hai unha regulación do alugueiro privado. E cando se regula e cando se modifica, se fai favorecendo sempre o arrendador, reducindo o prazo mínimo porque ten dereito unha persoa a estar alugado, de 5 a 3 anos, aínda maior inestabilidade. E cando se acaba ese período, o propietario pode poñerlle o aluguer que queira e pode modificar o precio do xeito que queira. E isto non ocorre noutros países que non teñen o drama dos desafiuzamentos en Europa. Precisamente os países máis avanzados. Os países máis avanzados regulan o mercado privado de aluguer, que afecta a política de vivenda, pero tamén afecta a política económica cos locais comerciais, ainda que hoxe ese non é a cuestión que nos trae aquí. Por tanto, é un cóctel perfecto para que isto aconteza. E vostedes, ante este cóctel perfecto, non están dispostos a cambiar nada do fundamental. Vostedes non están dispostos a facer unha política de alugueiro público, a mobilizar a gran cantidade de vivendas baleiras que hai cara ao alugueiro público e aumentar esa porcentaxe e tamén, indirectamente, rebaixar o precio da vivenda.
porque evidentemente tamén hai outros intereses contrapostos, que son os grandes propietarios da vivenda, que non queren que baixen os precios da vivenda, fundamentalmente os bancos e as grandes inmobiliarias. E entre eses intereses contrapostos vostedes sempre optan polo mismo lado. Tampouco están dispostos a facer unha política de inversión en vivenda suficiente para cambiar estas porcentaxes. Tampouco están dispostas a regular os alugueiros privados para ter alugueiros asequibles. Tampouco están dispostos a cambiar o modelo económico de precarización e de que a xente o seu salario non lle dé para vivir. Maquillaxe e medidas moi tímidas, únicamente movidas polo medo a perder respaldo electoral, non por unha profunda preocupación por esta situación, sino non explicable que despois de 7 anos as cifras siguen donde están. Con ese bono aluguer que ten unhas condicións casi inasequibles para moitísima xente, escoitando que hai, cando o anterior programa de Realoxo, sobre todos os casos de desafiuzamentos que houve en 2 anos, só conseguiu realoxar a 43 persoas, temos que escoitar que o resto non cumplían cos requisitos. Se non cumplen cos requisitos e só sirven para 43 casos, os requisitos están mal. E punto. Cando durante ese período hai máis de 5.000 desafiuzamentos e só se realoxan 43, os requisitos están mal. E no bono alugueiro, aínda por riba de ser moi restrictivo, o bono alugueiro, como non está regulado o mercado de aluguer privado, tamén pode valer incluso para elevar o precio do aluguer no mercado privado. Non hai ningunha preocupación, por non falar xa da falta de execución sistemática das partidas de vivenda deste goberno. Un experto en vivenda e un defensor da vivenda, da política pública de vivenda, contesta cando lle preguntan que políticas se levan a cabo en Europa que deberían de aplicarse no Estado español, di, teríamos que estar facendo 4 cousas que non facemos e que en boa medida están conectadas entre sí. Débense de mobilizar vivendas baleiras hacia aluguer, que se fixo aquí. Temos oficialmente o 13% de vivenda baleira, ademais de outro 10% de segundas residencias. Son números altísimos, non habituales no resto da Unión Europea. Demostran que o esquema urbanístico económico é disfuncional, o modelo non está procesando ben a realidade da creación de fogares e o feito de que o suelo e outros recursos naturais son limitados. Mobilizar vivenda e capital é mellor que este vendida e ocupada que baleira, pero temos necesidade de facer medrar máis a nosa porcentaxe de aluguer. Temos a necesidade de facer medrar máis a nosa porcentaxe de aluguer público. É unha proporción extraña na Unión Europea. Os países con menor nivel de aluguer son os menos desenvoltos de Europa, non os máis desenvoltos. Finalmente, vamos tendo un parque de vivendas ancianos e hai que acometer os retos da rehabilitación. Por outro lado, non temos un servicio público de vivenda que mereza ese nome. Ninguén fala do fogar como un dos elementos claves do estado de bienestar. Isto está todo inventado, señora conselleira. Hai modelos donde escoller e vostedes escollen un modelo que exclúe a moita xente dun dereito básico, dereito humano, de ter unha vivenda digna. O único que hai que ter é vontade política de cambiar o modelo. Polo que vemos, vostedes non teñen esa vontade política de cambiar o modelo, de convertir a vivenda dun negocio a un dereito para as persoas, de convertir a vivenda cunha fonte de creación económica en unha fonte de creación de benestar, aumentando a política pública de vivenda, tanto en investimentos como no parque público de alugueiro social. Moitas gracias. Gracias, señor Sánchez.